Se no abrente deste día poidéramos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas as direicións, abrangueríamolo portento dunha mañán única. Dende as outas planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, até as rías mainas de Pontevedra, oureladas de piñeiraes, dende as serras nutricias do Miño e a gorxa montañosa do Sil até a ponte de Ourense, onde se peitean as augas de entrambos ríos, ou dende os cabos da Costa Brava da Cruña, onde o mar tece encaixes de Camariñas, até o cume do Santa Tegra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal, por todas partes xurde unha alborada de gloria. O día de festa comeza en Santiago. A berenguela tanxe o seu grave sino de bronce para anunciar a festividade do apóstolo, e de seguida comeza unha muiñeira de campás, repenicada nas torres do Obradoiro, que se comunica a todos os campanarios da cidade. Podemos imaginar, por exemplo, unha santa compaña de inmortais galegos en interminable procesión. Ao frente de todos vai Prisciliano, o heresiarca decapitado, levando a súa propia cabeira nunha arqueta de marfín e afincándose nun longo caxato que remata coa fouce dos druidas a modo de báculo episcopal. Siguen a Prisciliano moitos adeptos, varóns e mulleres. Detrás veñen dous magnates, que cicais sexan Teodosio, o grande emperador de Roma, e San Dámaso, o sumo pontífice da cristiandade, seguidos ambos por unha hoste de soldados e cregos. Ollamos dispois unha ringleira de mortos esclarecidos, portando atributos da súa dignidade ou profesión. Alí recoñecemos a pelengrina Eteria, con túnica de branco liño e camiñando con arfado compás. O historiador Paulo Orosio, o discípulo de Santo Agostiño, cun rolo de pergameos na man. O bispo e cronista Itacio, que alumea o camiño cunha lámpada de bronce. A San Pedro de Mezonzo, o autor da Salve Regina Mater, o cántico máis sublime da Irexa, cunha fragante azucena nos beizos. O fundador San Rosendo, que sostén litúrxicamente a custodia do noso escudo tradicional, e moitos outros. Detrás aparece Xelmírez, o primeiro arzobispo de Compostela, revestido de pontifical, con aurifulxente cortexo de mitrados e coengos. Após do perlado ven Alfonso VII o emperador, con cetro na destra, espada na sinestra e coroa de ouro e pedrarías nas sens. Siguen o emperador o conde de Traba e demais bultos da soberba feudal de Galiza. Ollamos dispois os monxes letrados, en longa fileira, con velas acesas e libros abertos. Ven detrás o mestre Mateo, co Apocalipsis debaixo do brazo, encabezando unha grea de arquiteitos e imaxineiros que portan as ferramentas das súas artes. Aparece de seguida unha moitedume de xograres e trovadores, en mestura de tipos e atavíos. Algúns semellan ter sido monxes, outros calzan esporas de ouro en sinal de que foron cabaleiros, e os máis deles van esfarrapados, con vellas cítaras, laúdes e zanfonas ao lombo. Alí recoñecemos a Bernaldo de Bonaval, Airas Núñez, Eanes de Cotón, Pero da Ponte, Pero Meogo, Xoán de Guillade, Mendiño, Xoán Airas, Martín Códax, Paio Gómez Chariño, Macías, a Padrón e tantos outros, todos con lume no peito. Non tardan en aparecer as dúas velidas e infortunadas irmáns, Inés e Xoana de Castro, a que reinou en Portugal dispois de morta e a que foi raíña de Castela nunha soia noite morna de Brán. Como dúas rosas murchas, levando en bandexas de prata as coroas do seu efímero reinado. Veñen dispois os moitos varóns altaneiros de Galiza, os señores feudais, que non souperon vivir en paz nin consigo mesmos, todos montados en cabalos negros, dende Andrade o Bo, seguido polo porco heráldico ou totémico da súa casa, até o valente Pedro Madruga, que leva o puñal da traición espetado no peito. Como grupo singular, destácase Pardo de Cela e os seus compañeiros de martirio,
inxustamente decapitados, que portan con entrambas mans as cabezas aínda frescas, que deitan sangue e piden xusticia. Tamén vemos os feudais eclesiásticos, entre eles os arzobispos Fonseca, pai, fillo e neto, que levan unha mula cangada coas obras de Erasmo. Detrás dos magnates ven a pé o Vasco da Ponte. E cronista de seguida recoñecemos a impoñente tropa dos irmandiños, todos con bisarmas e fouces mangadas en paus, levando por abandeirado a Ruí Xordo, que sostén en outo un facho de palla acesa e fumeante. E aquí empeza a decaer a categoría do fúnebre cortexo, como decaeu Galiza ao trocarse en pobo sometido. Pero aínda se ven moitas individualidades poderosas, como Sarmiento de Gamboa e os Nodales, que camiñan xuntos, portando astrolabios, atlas e cunchas estranas. O filósofo Sánchez, con muceta de doutor. Os virreis de Nápoles e das Indias, condes de Lemos e Monterrei, que serviron lealmente a quen non merecía ser servido. Os embaixadores filipescos, Zúñiga, de Castro e Gondomar, que inútilmente derrocharon talento, sabiduría e arte diplomática. Os escultores Moure e Ferreiro, xunto cos arquiteitos Andrade e Casas e Nóvoa, que ceibaron de cadeas a nosa oprimida orixinalidade. O padre Sarmiento e o padre Feixóo, que remediaron o atraso cultural de España coa súa erudición e o seu xenio enciclopédicos. Ben axiña Nicomedes Pastor Díaz, coa súa lira de nácar, abrindo a renascencia literaria de Galiza, seguido polos poetas Añón, Rosalía, Curros, Pondal, Ferreiro, Lamas, Amado Carballo, Manuel Antonio e moitos outros, todos con estrelas so borda frente. Os historiadores Biceto, Murguía e López Ferreiro. Os patriotas Faraldo e Brañas, a pensadora Concepción Arenal, a escritora Pardo Bazán e, por fin, o gran Don Ramón, aínda non ben descarnado. En canto a Santa Compaña dos inmortais se perde na revolta dun camiño, detrás dun pinal, vemos xurdir do humus da terra nai, saturada de cinzas humáns, unha moitedume infinida de luciñas, que son os seres inominados que ninguén recorda xa, e que xuntos compoñen o substractum insobornable da nosa patria. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Elas son as que humanizaron a nosa terra patria infundíndolle a todas as cousas que na paisaxe se nos amostran o seu propio espírito, co que pode dialogar o noso corazón antigo e panteísta. Elas custodian no da terra os legados múltiples da tradición, os xermes incorruptibles da nosa futura historia e as fontes enxebres do noso xenio. Esas luciñas son o pobo, que nunca nos traicionou. Son a enerxía coleitiva, que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta, que nunca se cansa. Esta moitedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Alcaldesa, autoridades homenaxeadas, miñas veciñas e meus veciños. Veñen de sentilo, se no obrente deste día puidéramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, abrangaríamos o portento dunha mañá única. Con estas palabras abría Afonso Daniel Rodríguez Castelao a súa alba de gloria no Teatro Arxentino de Bos Aires en 1948 e danos pé para comezar, tamén a nós, esta celebración na que logo de escoitar a maravillosa marcha do Corpus de Pontevedra na gaita de Oli Giraldez con Cristina Cotilla no tambor, arrequeceremos o lume das ouribes, afondaremos nos labirintos da nosa historia local e agradeceremos as voces de quen reivindica a mellora das nosas vidas
dende o ámbito da política, o sindicalismo e o asociacionismo, con estas 4 persoas que hoxe recoñecemos nesta nosa Alba de Compostela: Concha Rozas, Camilo Nogueira, Susi Gesto, Ricardo Gurriarán. Canda eles, vos, nós, esas que Castelao denominou no seu derradeiro gran discurso público ánimas sen nome que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Esas luciñas son o pobo que nunca nos traizou. Son enerxía colectiva que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta que nunca se cansa. Todas e todos vós, brillantes vagalumes, recibida benvida á Alba de Compostela, esta nosa celebración cidadá. Orgullo de sermos habitantes de Santiago de Compostela, a capital de Galicia, neste seu día de festa maior. No seu ensaio, Sempre en Galiza, Castelao escribía que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os anceios en realidades, as ideas en feitos. E diso saben ben as persoas que hoxe celebramos: a forxa do lume, o alento da palabra e da man tendida, o gurgullar da memoria que nos lembra quen somos para decidir quen queremos ser. As 4 persoas foron elixidas polo Consello Asesor de Condecoracións do Concello de Santiago por unanimidade. Son distinguidas polas súas respectivas traxectorias persoais e profesionais en Compostela, tendo en conta o seu arraigo social, a súa relevancia e a súa proxección nos ámbitos que representan. Este recoñecemento cidadán está simbolizado nun fermoso obxecto, a constelatio, unha peza de ourivería deseñada e elaborada por José Castro de Noroeste Obradoiro. Trátase dun disco de prata coa forma de lúa asentado sobre unha peaña de madeira queimada que representa a noite. No disco figura incrustada a constelación Canis Maioris, coa súa estrela Sirius, a principal, a máis brillante de todo o firmamento. Sirius serviu de guía ao longo dos séculos para chegar ata aquí, ata a fin da Terra, ata o océano da morte onde se reinicia a vida. Comezamos agora así coa entrega dos recoñecementos. Por ser un dos rostros máis recoñecidos e estimados do movemento veciñal no barrio da Pontepedriña, por se converter neste barrio popular, ao que chegou a vivir tras a expropiación da súa vivenda en San Caetano, nunha figura recoñecida polo seu impulso ao asociacionismo veciñal no marco da loita contra a alta siniestralidade na zona, por recoller as inquedanzas da súa veciñanza e poñer rostro ás súas demandas, por ser fundadora das Aboas da Pontepedriña, unha asociación pioneira do seu tipo en Santiago que desenvolveu ao longo do tempo un importante labor de apoio ás persoas maiores e dinamización do barrio. En definitiva, por levar ás súas costas moitas décadas de actividade en defensa do barrio, sinalando as necesidades da área observadas e transmitidas por quen vive nela, polo seu carácter e iniciativa que fixeron dela unha veciña especialmente querida. Recibo o recoñecemento Concepción Rozas. Alcaldesa, Concepción, achéguense, por favor, ao centro do escenario. Agora sí, Juan Luis pode subir ao escenario. Ele é o seu fillo e fará o agradecemento en nome da homenaxeada. Boa tarde.
Concha Rozas presume sempre de que é de Santiago. Aquí nacín e aquí sigo, onde mellor. No ano 72 tiráronnos a casa que tiñemos na Ponte Mantible para facer o polígono de Vite. Realoxáronnos despois nun piso na Pontepedriña, no grupo Cardenal Quiroga. Acabados de facer os bloques de vivendas, pero o resto estaba todo por facer. Concha e o seu Luís e outros veciños das mesmas circunstancias déronse conta que para facer barrio tiñan que colaborar entre eles, todos unidos, traballando e reclamando melloras. Así, formalizaron a constitución da Asociación de Veciños, co nome de Sandra Prego. E xa que a asociación funcionando, surdiron máis iniciativas para mellorar a vida dos veciños do barrio, ata hoxe. E aí está sempre Concha e o seu Luís. Nunha época, o alcalde comparecía todas as semanas nun programa de radio ao mediodía para recoller as suxerencias e queixas dos veciños, que estos lle podían facer chegar a través dunha chamada telefónica. Aí Concha veu o ceo aberto. Continuamente tiña suxerencias que facer. A parada do bus na carretera moi perigosa, hai que buscar outras solucións, necesitamos un local social para a asociación, onde non teñen parque, etc. Ao moverse por Santiago, as veciñas de outros barrios dicíanlle: Concha, tenlle que dicir ao alcalde que invite ou en Grois ou en San Lázaro, necesitábanse asfaltar pistas, cortar as silvas, facer aceras, que no cementerio a fonte levaba tempo perdendo auga. Concha sempre lle dicía: tedes que chamar vós e explicarllo, ou tedes que facer unha asociación e reclamar. As motivacións das súas accións foron sempre a mellora da vida dos veciños dos barrios de Santiago, porque é donde vivimos os traballadores. Foi colaboradora e directiva da Asociación de Aspas e tamén de Cáritas Parroquial. Pero non todo vai ser reclamacións, tamén lle gusta o entretenimento e a diversión, e por iso, xunto con outras veciñas, montaron a Asociación das Avoas da Pontepedriña, co seu propio local e programación. Son todas mulleres, pero nunca rechazan aos avós nas súas actividades. Esta asociación foi pioneira no seu momento e sigue activa aínda hoxe. Tenos comentado que o tempo lle pasa voando e os folgos lle van mermando. Para rematar, direi que cando soubo que neste acto ia haber xente tan importante, encargoume que lle recordara que a súa filla máis nova, Loliña, sigue interna na residencia asistencial de Aspas en Laraño e que os internos non poden saír a pasear nin a desplazarse en silla de rodas por diante da residencia, porque non teñen beirarrúas e si moitísimo tráfico. Grazas por atendela e aturala tantos anos. Coa satisfacción de Concha de que sexan escoitadas as súas reclamacións, continuamos. Por ser unha das figuras máis recoñecibles no desenvolvemento do autogoberno galego que acabaría devolvendo a Santiago de Compostela o seu papel de capital de Galicia. Por formar parte da comisión redactora do coñecido como Estatuto dos 16, o anteproxecto do vixente Estatuto de Autonomía de Galicia, ademais de ter sido posteriormente deputado no Parlamento de Galicia e no Parlamento Europeo, por ser veciño de noso durante máis de 5 décadas e xuntar no seu labor o compromiso político e sindical co da defensa e promoción da lingua, cultura e historia de Galicia, sendo asemade un gran coñecedor e divulgador do medievo galego e do papel reitor da cidade de Santiago neste período histórico. Recibo recoñecemento Camilo Nogueira Román, alcaldesa, homenaxeado. Achégase, por favor, ao escenario.
Empregamos a Alba Nogueira que suba ao escenario, ela, a súa filla, lerá o seu agradecemento. Autoridades, veciñas, veciños, xa lonxe do abrente deste día, como no percorrido de Castelao por Galiza na Alba de Gloria, Camilo aínda contempla maravillado esa Galiza en marcha que se divisa desde os cumios do Pedroso, do Pico Sacro, do Monte Alba, onde el di que ve Fisterra nos días claros. Camilo agradece fondamente ao Concello de Santiago, a súa alcaldesa, a Corporación Municipal, esta Alba de Compostela, que une definitivamente a un vigués raído coa cidade que foi tecendo durante máis de 50 anos profundos vencellos vitais, profesionais e políticos. A Compostela, a que chegou por primeira vez un 25 de xullo para vir á misa de Rosalía co seu pai, un pai que pertencera á directiva do Partido Galeguista nos anos 30. A cidade onde coñeceu na Praza de Cervantes a súa inseparable paz, por mediación de Xan e Xaquín López Facal, cos que estudaba. Onde casaron no Castiñeiriño no ano 1967 cunha misa en galego oficiada polo pai Seixas. A cidade na que se estableceu profesionalmente ao incorporarse a Sodiga, despois dun ano especialmente duro tras ter despedido de Citroën por apoiar as históricas folgas do ano 72. O Santiago, no que nos viu medrar a min e a Natalia, e no que naceron os seus netos e netas. O Santiago dos pastéis da Mora, dos xeados de Manolo, dos concertos de auditorio e da liña 8 do autobús urbano da que é un usuario frecuente. A cidade na que acompañamos no seu último suspiro a paz. E tamén o lugar onde procurou converter en proxecto nacional aquela chamada de Castelao a enerxía colectiva que nunca perece, que representa o que nos fomos, o que nos somos e o que nos seremos sempre, sempre, sempre. A capital da Galiza, por cuxo autogoberno loitou na resistencia nacionalista ao franquismo e na defensa dun estatuto sen aldraxes. A sede do autogoberno galego, onde traballou como deputado pola dignidade das súas institucións e da súa linga, primeiro no Pazo de Xelmírez, despois en Fonseca e finalmente no Hórreo. O símbolo de Galicia, como defendeu no Parlamento cando se regulou naquela primeira lei aprobada, a sede das institucións galegas, dicía daquela no debate parlamentar. Quixera recordarlle que todos os galeguistas, en excepción de todas as cidades de Galicia, consideraron sempre a Santiago de Compostela como símbolo. E isto é unha cousa importantísima no proxecto de construción nacional no que estamos hoxe en día mergullados. A Compostela, cerne da Galaecia, cidade europea no mundo, e porta dunha lusofonía que nos permite sermos galegos máis alá de nós. Moitas grazas de corazón e que canto Merlo. Moitas grazas, Alba. Agora é cando poderíamos cantarlles os parabéns a estes dous nosos homenaxeados, os que acaban de vir agora, porque este ano festexan os dous nada máis e nada menos que o seu 90 aniversario. Que maneira máis fermosa de apagar as candeas que co firmamento na man. E agora rexuvenecemos os nosos galardóns por ser depositaria, innovadora, transmisora e expoñente contemporáneo do legado artístico da Ourivaría, unha das nosas grandes tradicións e actividade inseparable da historia compostelá. Por retomar a actividade familiar, iniciada polo seu pai, Eloi Gesto, no seu obradoiro da Algalia de Abaixo, dende hai xa máis de 3 lustros, onde ela dá continuidade ao legado familiar. Por basear o seu traballo na ourivería tradicional, local, que traballa de xeito artesanal con materiais como a cibeche ou a prata, incorporando un espírito contemporáneo e materiais innovadores como o cobre, que ela define como o seu trazo de identidade.
pola súa creación artística, polo seu labor como formadora e divulgadora do oficio, colaborando coa transmisión das técnicas artesanais a unha nova xeración, por facer das súas obras unha reverencia á memoria, un enfeite do presente e un legado para quen virá. Por papá e polo oficio, dirá Susi. E tamén por esta xoia que alguén chamou Tenerife e que hoxe luzo eu e que simboliza a súa resistencia e amor pola profesión e por esta cidade. Alcaldesa, Susi, por favor, achéguense aquí. Boa tarde a todas e a todos. Síntome moi emocionada e agradecida por recibir este recoñecemento ao carón de persoas tan valiosas como Concha Rozas, Camilo Nogueira e Ricardo Gurriarán. É unha honra inmensa para min. O primeiro que quero facer é dar as grazas ao Concello de Santiago. Recibir esa distinción nesta cidade ten un significado moi especial, pois son compostelá, e porque pertenzo a un gremio que leva séculos formando parte da identidade de Santiago e do patrimonio cultural de Galicia, a Ourivería. A miña historia comezou nun pequeno obradoiro de Vistalegre, o barrio onde medrei. Cando éramos pequenas, ao sair da escola, íamos dereitas ao taller de papá. Antes de chegar, tiñamos que atravesar un calexón cun eco moi especial. Aínda hoxe podo escoitalo, o son inconfundible do seu martelo. Naquel obradoiro facíamos os deberes, nun recuncho separado por unha cortina. Medrar entre seguetas, limas e o son constante das ferramentas foi para nós do máis natural do mundo. Cando rematábamos as tarefas, papá ensinábanos a debuxar. Os venres tocaba limpar o taller e cando fomos medrando comenzaron os primeiros segredos do oficio. Pero alí non só se aprendía o traballo do metal, aprendíase a mirar, a pensar e a sentir. Falábanos de ideas, de conceptos, dunha maneira de entender a creación e do profundo respeto polo que se fai coas mans. Lembro especialmente cando dicía que unhas ollas en movimento era unha peza morta. Hoxe sei que non falaba só das ollas, senón tamén da vida. Transmitiunos a pasión polo oficio e sen apenas decatarnos estaba sementando unha maneira de estar no mundo. Había unha frase que repetía moitas veces: neniños, cando eu non este, cartos non vos deixarei, porque non os teño. O meu legado é o oficio. Daquela pouco entendíamos, pero o día que me sentei na súa mesa de traballo e collín as súas ferramentas, comprendín que o verdadeiro legado nunca foi nin o ouro nin a prata. Foron os valores, a paixón, a curiosidade, o amor polo traballo ben feito e a responsabilidade de transmitilo ás seguintes xeracións. Papá, non podo sentirme máis orgullosa de que foses meu pai, e canto boto de menos non poder dicircho mirándote aos ollos. Canta razón tiñas, grazas, aló onde estés. Co tempo a miña irmá Leo recolleu ese legado, e despois transmitiume a min. Con máis ilusión que recursos, abrín o recanto, o meu obradoiro da Praza da Algalia de Abaixo. A sorte quiso poñerse da miña parte cando coñecín ao mestre Ricardo de la Iglesia e a José María Mayer. Nun oficio onde tantas veces os coñecementos se gardaban como un segredo, eles compartiron conmigo a súa sabedoría cunha xenerosidade que nunca esquecerei. Grazas a vos, porque compartir o coñecemento tamén é unha forma de deixar legado. No recanto fun comprendendo que un oficio non sobrevive só grazas á excelencia técnica. Para perdurar, precisa de persoas dispostas a ensinar, a aprender, a divulgar e a crear comunidade. Necesita que o coñecemento circule dunhas mans a outras. Grazas tamén a todas as persoas que facedes posible ese camiño, porque ningún legado se construe en solitario. Quero rematar dando as grazas ás persoas que máis significan para min.
A miña nai, por repetir sempre, ti sí que podes. Non sabes cantas veces esas palabras foron un impulso para seguir adiante, cando todo eran dúbidas. E as miñas fillas, Miña e Sara, perdoade por todas as horas que vos roubei. Gustaríame pensar que con elas puiden transmitirvos que paga a pena facer as cousas con honestidade, paixón e amor. Estou inmensamente orgullosa de quen sodes. Ao final, un oficio é moito máis que un traballo, unha forma de amar, de coidar e de deixar pegada. Hoxe sinto que este recoñecemento non é só para min, é tamén para meu pai, para a miña familia, para todas as persoas que me ensinaron e para todas as mans que xeración tras xeración fixeron en fan da Ourivería unha parte da alma de Santiago. Moitísimas grazas. Grazas, Susi, pola excelencia técnica e por crear comunidade. Non é pouco. Finalmente, por ser unha autoridade no ámbito da investigación arredor do pasado histórico da Universidade de Compostelá, como principal foco de investigación científica na Galicia do século XX, e ademais de estudar as consecuencias que sobre este centro tivo a ditadura franquista, particularmente as depuracións do profesorado e o movimento estudantil e social de 1968, o que o converte en experto dunha das institucións que definen a historia da nosa cidade e tamén para a recuperación da memoria histórica do pasado recente compostelán. Por exercer de profesor de centos, diría que miles de santiagueses e santiaguesas no IES Arcebispo Xelmírez dende 1977 ata a súa xubilación e polo seu labor de reivindicación do seu parente Florencio Delgado Gurriarán, homenaxeado no Día das Letras de 2022. Polo seu papel como investigador no proceso de recuperación das estatuas do mestre Mateo expoliadas. Recibe o recoñecemento Ricardo Gurriarán Rodríguez, alcaldesa, galardoado por favor, centro de Estado. Boa tarde. Grazas a todos por vir a este acto tan bonito, entre outras cousas, e contarse con xente homenaxeada como os tres colegas meus e obter a maioría prácticamente absoluta da comisión que elixiu de toda a corporación municipal e ao mesmo tempo que dure moito a alcaldesa esta iniciativa. Xa que recaeu en min o meu papel fundamentalmente, é dicir, eu pasei por diferentes escenarios de todo tipo, desde ser educado no silenzo, absoluto silenzo, e ter un pai comprometido que tivo un exilio interior duro, moi duro, é un referente moi importante ese rescate, a dun tío citado, o tío Florencio, que marchou ao exilio, e unha profesión dun pai que iba para investigador do ulcus gástrico e que si levanta a cabeza e ve que nos anos 90 o Helicobacter pylori é un bichiño, Dios mío.
despois fastidiarnos a vida, estaba de vacacións no barco, e xa o primeiro oficio que fixo foi operar a un asturiano que contrasta co levantamento en Ponferrada, e o día 21, é dicir, 3 días despois do golpe, é operado. Ben, nunha noticia que me facilitou o meu amigo Gustavo do Campo, a quen lle estou moi agradecido por vir do barco aquí a Santiago, a este acto, e a súa muller. Isto decía así, bueno, meu pai estaba de vacacións, estaba medio agachado con Florencio, pasando dunha casa a outra, e, bueno, o que pasou naqueles momentos é que os que eran irmãos da miña mãe poñían o coche para pasear o meu pai. Isto é unha realidade familiar. Antes de casarse a miña mãe co meu pai, esta foi a realidade que operaba naquel momento en un lugar como Valdeorras. Esta carta que citei di algo así como: lendo o artigo que che axunto, sorprendeume a información que nos dá de Gurriarán curando a un mineiro asturiano ferido en un enfrontamento contra os sublevados en Ponferrada no ano 36. Decía: ustedes no saben lo que son revoluciones, nos lo llevamos a un lugar seguro. Los llegados en el turismo conducen a Manuel Mier al barco de Valdeorras, albergándolo en la casa de huéspedes de la viuda Elisa Arias. Aquí era operado al día siguiente, 21 de julio, por el médico Gonzalo Gurriarán, vecino de Madrid y natural del lugar que se encontraba de vacaciones en el pueblo. Despois seguiron apousentamentos no barco, montar un sanatorio que lle querían nacionalizar os sanitarios da localidade. Non tuvo pasaporte ata os anos 50, as cartas viñan abertas, pero nunca houve unha palabra ata que morreu en 1975 e achegueime a unha documentación interesantísima. Foi un piar fundamental para que eu me dedicase a rescatar todo aquilo que estaba oscuro en determinados momentos e que incluso nalgúnas partes da academia non se tiña estudiado a fondo o tema do que pasou na dictadura e que pasou no 36. É verdade que naqueles momentos eu fixen educación física no INEF de Madrid como primeira paso de formación e dediqueime a dar clase, atopei un lugar en Santiago para dar clase en Peleteiro, durei un ano porque daba as clases en galego. Así me describiu Xosé Manuel Beiras ao seu fillo Ricardo, que era tocayo meu. Dice: felicítolle porque é a primeira vez que o meu fillo recibe clases en galego. Recórdome unha tarxeta que tiña. Pero a meu pai fíxolle moito dano este que acaban de quitarlle o título honorífico que tiña. O Vallejo Nájera foi un dos que o fastidiou a ir a curar feridos a Griñón durante toda a guerra e logo vir ao barco e facer o que pudo. Eu cheguei a Santiago, como dixen, no ano 76 con aquel traballo que non durou demasiado. E de ali pasei ao instituto, foron tempos moi duros, moi difíciles, desde, militar políticamente en algúns partidos políticos minoritarios naquel momento, e militar a nivel sindical en comisións obreiras, non? Durou moito eso. Hai un grupo de amigos que nos dedicamos a esas cousas, e esas cousas valeron de moito, cousas que hoxe non se teñen en conta, nin se sabe o que hai, o que non hai, o que deixa de haber. E
é unha realidade que o movimento que iniciamos naquele momento, un grupo de xente, foi moi interesante para o mundo do ensino en Compostela e en Galicia, a Federación de Ensino de Comisións Obreiras, no cual militei durante 30 anos, e estes amigos que empezamos ao principio olímpico, chamabanlle olímpico a Emilio Crespo, porque gañara a Olimpiada das Matemáticas. O Magis, Emilio Fernández Zunzunegui, que tiña un primo que era do Real Madrid, de defensa central. E logo estaba Honorio Cardoso, un catedrático de Historia salmantino que estivo en Galicia, a súa filla naceu en Galicia, e é un home no que mantemos moitísimo contacto. Pepe Paraños, un amigo da alma, e Benedito García Villar, que estes dos últimos tamén axitamos o corpo e a alma de Compostela con Orchestra Valdeorras. Ainda recordo bailar o paso doble nunha plaza próxima de aquí pola Orchestra Valdeorras e por Avelino Abelleira, que todo o mundo coñece, que foi un poeta da xeración Eles, que está cercano a nós. O que sí, naquele momento decidín facer a tese de doutoramento, recuperar 2 biografías, que son as que dixen, e entrar no tema da historia empuxado por Maite e por Benedito, a Fundación 10 de Marzo, para facer un estudio en profundidade do estudantado do 68, e así foi. A partir de aí saíron moitos libros, moitas colaboracións e moitas cousas, desde o asociacionismo cultural ao recoñecemento dos 50 anos do nacemento do Galo, a outras moitas exposicións, publicacións, etc. Eu non sería capaz de non volver a dar as grazas ao Concello de Santiago por este nomeamento, que siga isto e, bueno, decir que estou tan moi emocionado e moi agradecido, casi non me salen as verbas. Teño que darlle as grazas á miña familia, que está presente aquí, a miña muller Eugenia, que me atura, aos meus fillos, aos meus netos que están aquí tamén presentes. E, bueno, este itinerario foi produto de por un lado, legado familiar e social que alimentou a loita política e sindical no meu itinerario personal. Moitísimas grazas. Ten a continuación a palabra dona Goretti San Martín Rey, alcaldesa da cidade de Santiago de Compostela. Moi boa tarde, delegado do Goberno, presidenta do Consello da Cultura Galega, reitora, xerente do Consorcio, deputadas, deputados do Parlamento Galego, representantes de forzas e corpos de seguridade, representantes de institucións, de asociacións veciñais, culturais, deportivas ou de memoria histórica, veciñas e veciños de Santiago, obrigadísima por ateigardes este teatro principal no Día da Veciñanza de Compostela, no Día dos Premios e do recoñecemento a persoas que levan o nome de Compostela por todo o mundo e que o levan, sobre todo, no seu labor diario nunha traxectoria exemplar.
Sobre todo, permitídeme recoñecer nestes momentos a estas persoas, Susi, Ricardo, Camilo e Concha, e tamén facer unha referencia, como non podía ser de outra maneira, ás familias e ás amizades delas aquí hoxe presentes. E tamén saudar aos portavoces dos grupos políticos e representantes da Corporación Municipal, en especial a aqueles que nos acompañan no escenario, a María Rozas, a Miriam Louzao, a Borja Berea, a Marta Val e a Mercedes Rosón. No primeiro plano, dúas figuras con gaita e tambor e ataviadas con traxes de gala anuncian que se aveciñan días de festa. Na parte superior, dúas bandeiras dan conta dun tempo de ilusión, de entusiasmo, de construción dun futuro mellor. No lateral esquerdo, a catedral, maxestosa, soberbia, impresionante, sinal que nos identifica, indícanos con clareza que falamos de Santiago de Compostela. As dúas persoas de festa, as bandeiras e a catedral, forman parte do cartel das Festas do Apóstolo de 1936, elaborado polo grandísimo creador Camilo Díaz Baliño, que pouco tempo despois estaría preso na Falcona, nos baixos do Pazo de Raxoi, e sería asasinado polo franquismo o 14 de agosto, cando só contaba con 47 anos de idade. O das Festas do Apóstolo de 1936 sería o seu último cartel, despois dunha traxectoria magnífica, dedicada en boa medida a este concello que amaba enormemente. Sería o seu último cartel, mais non a súa última obra. Na Falcona, Camilo Díaz retratou os seus 26 compañeiros, vítimas como a el da represión, co obxectivo con certeza, porque o sabía era consciente, de deixar para o futuro a imaxe da dignidade, do compromiso, para convidarnos a que miremos os seus rostros e para que os traiamos ao futuro, para que a historia avance sobre bases firmes, que son as da memoria, as da xustiza e as da dignidade. De algunha maneira, esa era tamén a alba que deseñou nos momentos máis difíciles, no transo máis duro. 90 anos despois, hoxe, 2026, o cartel das nosas festas rende homenaxe a aquel artista asasinado polo fascismo. Rende homenaxe a esa xeración que confiaba nun futuro mellor, en unha Compostela de progreso. E a catedral continúa a ter ese lugar privilexiado, a mesma parte esquerda en que a situou Díaz Baliño, igual de soberbia, igual de central, igual de sinal e tesouro do noso concello. No outro lado, a Nora, a imaxe que para as compostelás e os composteláns fala de festas, das máis tradicionais, das máis nosas, as da Ascensión e o Apóstolo, cando xa desde día antes a liña do ceo de Compostela muda con esa gran roda que avanza días de alegría. Quen fai esta homenaxe en forma de cartel é unha muller nova, unha artista nacida en Compostela, cunha traxectoria sólida que adiviñan un futuro brillante. Entre outros moitos proxectos, Iria Aldegunde é a creadora que levou ao libro ilustrado As memorias dun neno labrego de Neira Vilas, a quen a Academia decidiu hai poucos días dedicar o Día das Letras Galegas. Após Begoña Camaño, Xosé Neira Vilas, 2 luxos para a literatura galega, 2 luxos para o noso país. E hoxe, 25 de xullo, esa conxunción de historia e de futuro, de memoria e recoñecemento de que fala o encontro de Camilo Díaz con Iria Aldegunde supoñen unha metáfora da mellor Compostela, da Compostela que crea e avanza, a da dignidade e orgullo, a que se moderniza, mais que valora as orixes, o lugar de onde vimos, o corazón que fai latexar o noso concello. O cartel de Camilo Díaz, tan evocador, un día como a hoxe, evidentemente, 25 de xullo, infórmanos de que as festas comezaban o 15, o día en que unha comisión da que formaba parte o alcalde Ánxel Casal entregaba o texto do estatuto referendado pola inmensa maioría da veciñanza do concello nas Cortes, en Madrid. Ali estaba Ánxel Casal, ali estaba quen traballaba por unha Compostela moderna, ao servizo das persoas, quen era peza fundamental na construción dunha nova Galiza, máis libre e máis súa. Ánxel Casal
ideou unha Compostela feliz, en que as rúas tivesen nome na nosa lingua, cun gran museo na propia praza do Obradoiro, con escolas e centros de ensino en que a nosa cultura se desenvolvese en galego, co deseño racionalista do ensanche e dos novos accesos á cidade a través do que sería a Rúa de Galicia, ideada por Antonio Palacios. Infelizmente, algúns destes proxectos non se puideron levar a cabo, mais, mesmo así, sentou as bases dunha Compostela nova e mostrou unha maneira de facer política que, como a de Castelao, continúa a ser un modelo de honestidade, de entrega e de responsabilidade que non nos cansamos de reivindicar. O de Ánxel Casal é sabédelo ben, é un deses derradeiros retratos que debuxou Camilo Díaz na Falcona. Amigos e colaboradores en proxectos ilusionantes terán o mesmo e dramático fin, asasinados polo fascismo con poucos días de diferenza. Tamén, neses aciagos e terroríficos días de agosto, atoparía o seu fin o poeta García Lorca, ese que cantara na nosa lingua, ese que se entusiasmara con Compostela, ese que acabara tamén ilusionando o alcalde editor, que publicaría os seus versos e que tamén forma parte da memoria desta cidade. Foron 3.500 as persoas asasinadas na Galiza e milleiros de represaliadas nas máis distintas formas, desde a prisión ou exilio, ou que remataron por ser despoxadas de todo o que tiñan. A elas queremos tamén lembrar hoxe. A elas dedicámosles este día, neste xullo en que temos que reparar nas víctimas, en todas as víctimas, desde esas primeiras que vimos de citar, ás últimas, as que foron asasinadas e reprimidas en calquera tempo do franquismo. A todas elas, 90 anos despois, esta cidade, que é unha cidade de xustiza e de paz, quere renderlle homenaxe. E por iso, as nosas rúas e as nosas prazas gardan esa memoria, porque só recuperando o pasado poderemos construir un futuro sen violencia. Son moitos os símbolos que nos identifican e tamén é certo que sempre nos congratulamos de que un deles sexa o de dúas mulleres que con vestimentas e rostros coloridos lle daban unha volta á dor e ao sufrimento que padeceron. Aí está a memoria das dúas Marías, veciñas da Rúa de Abaixo, que tamén ten un lugar de xustiza nesta alba de Compostela. Nesta alba a que ano a ano sumamos novos nomes, agora 4 máis, en a que en cada nova edición queremos evocar a nosa propia historia, o pasado que herdamos e que deu forma á Compostela que hoxe somos. Lembramos hoxe, 90 anos despois, como fixo o propio Castelao na súa alba de gloria, aquela Compostela entusiasta, aquel concello vibrante que miraba o futuro con ilusión. Asegúrolles que son moitos os días que entro no Pazo de Raxoi e o que me ven á cabeza é a súa condición de prisión daquela altura. O tempo en que este edificio que é hoxe a casa de todas as persoas de Compostela era cadea para quen soñara cunha Galiza libre que decidise o seu propio camiño. 90 anos despois, aquel edificio que albergou unha prisión nos seus baixos é hoxe unha casa aberta, sen barreiras, unha casa que pode ser transitada por todas as persoas, sexa cal for a súa condición. En breve, ademais, comezarán as visitas guiadas a este edificio, un edificio que dialoga coa catedral e un edificio que, despois das obras que se desenvolveron, ten xa accesibilidade. Así que, permítanme que faga hoxe referencia neste día tan especial a esta circunstancia como metáfora dun concello aberto, sen atrancos, sen fronteiras, para todo o mundo e sen exclusións. Quen participe nese programa de visitas achará unha xoia arquitectónica hoxe transformada despois dunha profunda reforma que eliminou as que parecían barreiras insalváveis e que pasan, como sabemos moi ben, en moitos lugares da nosa querida Compostela. Terá a oportunidade de coñecer por dentro un lugar con historia, con arte, mais tamén o centro de operacións onde se toman a maior parte das decisións da xestión municipal que lles afecta directamente. Confésolles que estou moi contenta de que esta conmemoración chegue hoxe a esta 4ª edición coa colaboración e participación de toda a Corporación Municipal,
e xa consolidada como unha cita de referencia no calendario anual. Esta condición de festa da veciñanza, de festa nosa no Día Grande de Galiza, en que Compostela se mostra máis que nunca como a capital do país, o centro neurálxico onde se desenvolve a gran xornada que evocaba Castelao no seu discurso maxistral, fai que o día de hoxe tome unha dimensión que faltaba, que non tiñamos, a de festexar as persoas ás que tanto lle debemos e que contribúen de diferentes formas a que este concello medre día a día. Así, con este obxectivo, naceu naquel 2023 a Alba de Compostela, cando se conmemoraba o aniversario número 75 do derradeiro discurso de Castelao, pronunciado a máis de 10.000 kilómetros de Compostela. Máis de 10.000 kilómetros que o exilio fixo que se tivese que distanciar físicamente dunha terra que para el seguía estando moi próxima, tan á beira que evocaba con tal intensidade o son das campás nas igrexas de Compostela, que mesmo parecían tanxer naquel auditorio, naquel espazo onde estaba justamente dicindo a súa alba de gloria, naquel auditorio ateigado de emoción. Falamos de Argentina, e eu creo que hoxe tamén é bo recordar que Argentina foi a segunda patria de Gumersindo Busto, a quen este ano homenaxeou a Universidade de Santiago ao se cumpriren os 100 anos da inauguración da Biblioteca América. E ese foi un dos seus proxectos construídos. Outros brillantes tamén, como os de outras persoas, ficaron en arquitecturas non construídas, non? Como nós adoitamos dicir. A Alba de Compostela evoca a Alba de Gloria de Castelao, ese discurso en que mostra un amor sen fin pola Galiza que lembra e que bota en falta e no que fai desfilar esa santa compaña que vimos no vídeo de inicio de galegas e galegos inmortais, desde Prisciliano, Mestre Mateo, Alexandre Bóveda, Inés e Xoana de Castro, Pedro Madruga ou Exeria. En total, 67 nomes de relevancia na nosa historia que el invoca coa distancia física inmensa, mais coa proximidade afectiva, que é o que acontece sempre que falamos de exilio ou cando falamos de emigración, porque o que estaba presidindo este texto era a súa relación de amor con Galiza. Nesta cidade, na que dicía que foi onde lle naceu a idea dunha Galiza máis xusta, máis libre, máis farturenta, estamos a configurar tamén a nosa particular Alba de Compostela, con nomes de homes e mulleres incuestionáveis, con persoas a quen lles queremos agradecer o seu esforzo, a súa xenerosidade e o moito que lles debemos, porque son veciños e veciñas deste concello que partillamos que levan traballando por el durante décadas. Sumamos 4 nomes máis a ese ronsel que se fai cada vez máis grande, a esa constelación brillante que non para de medrar e que a maneira da que ideou Castelao é unha nómina da que ter orgullo, da que presumir por partillar connosco un territorio que é tamén comunidade, é historia, é patrimonio, é traballo e é vida. Por sermos parte dunha Compostela que ben merece todos os esforzos, que ben merece que camiñemos de mans dadas e con lealdade para cadar o ben común. Así que, por unanimidade do conxunto da Corporación Compostelá, decidiuse o nome das 4 persoas homenaxeadas este ano coa Alba de Compostela. 4 nomes que son orgullo e que reciben, e está ben claro coa vosa presenza aquí, o abrazo e o aplauso da veciñanza deste teatro principal que se abre neste día de festa. Aplaudimos os esforzos do profesor e historiador Ricardo Gurriarán, que acompañou moitas promocións nunha etapa formativa fundamental desde o Instituto Xelmírez, onde centos de estudantes aprenderon do seu magisterio. E aprenderon eso algo fundamental que tamén hoxe dixo aquí, que sen coñecer o pasado non podemos construir o futuro que precisamos. E tamén fora das aulas, porque Ricardo Gurriarán é un defensor da democracia, un loitador polos dereitos, polas liberdades, unha persoa que decidiu dedicarse con empeño, con rigor, con esforzo, a recuperar a historia que nos fora negada, a memoria esquecida, reparando tamén no coñecemento do pasado, da investigación científica, da universidade, das mobilizacións estudantís, ademais de mostrar esa dimensión real do que supuxo o golpe de 1936 na nosa terra.
A Ricardo Gurriarán tamén lle debemos un papel importante na recuperación das dúas esculturas do mestre Mateo requisadas polos Franco. Unha recuperación que tamén foi motivo de festa, como sabedes, nestes últimos meses, e un acto de xustiza. Así que, por todo isto, obrigada polo teu traballo, por todo feito con honestidade, polo compromiso e por toda a túa traxectoria. De historia vivida e de moitas historias, sabe moito a nosa premiada Concha Rozas, que naceu precisamente no ano do golpe militar, que estudou Gurriarán, e que hoxe, por necesidade, lembramos. O nome de Concha Rozas fálanos hoxe dun movemento veciñal vizoso, dun concello onde os seus barrios e as súas parroquias son activas, dun concello onde o asociacionismo foi sempre motor de avance, de dinamización, de reivindicación, dunha persoa tamén que, como alguén da súa familia definía, foi sempre unha guerrilleira. Estaba ben claro tamén aí nas palabras dedicadas polo seu fillo, unha guerrilleira. Unha persoa que estivo nesa fundación da Asociación de Avoas da Pontepedriña, nun barrio que é un punto fundamental, un lugar, un espazo de crecemento do noso concello e que viviu ademais este ano unha gran transformación. Concha instalouse na Pontepedriña hai décadas, despois de ser expropiada de San Caetano, e neste barrio chegou a compartir casa con 18 membros dunha gran familia que ela criou con esforzo e con xenerosidade. Pero o que é máis importante, iso ten xa de por sí un valor enorme, mais o certo é que como muller solidaria e reivindicativa desenvolveu desde o asociacionismo e desde as Avoas da Pontepedriña unha actividade para acompañar as persoas, en especial as de máis idade, e para defender a accesibilidade, a dinamización, a seguridade, a calidade de vida para as veciñas. Así que, Concha, obrigada, moitísimas grazas por todo o teu traballo, moitísimas grazas por ser esa voz que se sente colectiva e que sempre ten que ser escoitada. Que Compostela é arte non fai falta repetilo, non? Dicímolo nós, dino as persoas que veñen, que nos visitan, que a artesanía é un dos seus símbolos e dos seus tesouros tampouco, e que a prata e a cibeche o que fan é facerlle as beiras á pedra como materiais que construen esta cidade é unha verdade que coñecemos, que somos quen de identificar uns brincos ou un sapo que nace dos obradoiros da Ourivaría Compostelá. Un deles, moi recoñecido, onde todo o mundo pasamos por el, e se alguén de aquí non pasou, que pase, un deles está na praza da Algalia de Abaixo. Nel deseña e moldea os preciosos materiais Susi Gesto, esa Uribe que aprendeu o oficio do seu pai, xa fixo ela referencia tamén a nosa presentadora Rosa Neiros, a Eloi Gesto, e que sabe amar a tradición, pero sempre tamén desde a contemporaneidade, con esa mestura que sempre tan boa sorte, tan boa fortuna tamén foi tratado na cultura galega. Unión de tradición e contemporaneidade, de tradición e innovación, de tradición e vanguarda. Susi acariña os saberes tradicionais, a prata e o acibeche como materias privilexiadas, mas tamén o certo é que o que fai con iso é realmente dedicarse aos coidados, porque o que fai é agarimar as persoas, acariñar a todas as persoas, deseñando pezas que son persoais para cada quen, que cada quen que a recibimos dicimos, ui, que maravilla, non? Isto é algo especial, non? Desde sempre pensando na persoa destinataria, desde os bosquexos, desde os inicios, desde a súa ideación, o seu deseño, até o empacado da xoia xa rematada. Unha verdadeira maravilla. En Susi vemos ese ADN de Compostela e vemos futuro, ese futuro da Compostela que queremos, con identidade, con amor de si propia, respetando o que somos. Susi é, e isto é importante decilo, é, en certa maneira, a antítese do souvenir seriado, a antítese do souvenir masificado, do feito de plástico a milleiros de kilómetros. Xustamente, iso é o que queremos, non? Por iso, o seu obradoiro é sinal de calidade, de cultura, de Compostela,
Supón un espazo para nos reencontrar coa Compostela que merece ser recoñecida, que fala de arte, de tradición e de futuro con selo propio. O dunha gran cidade que se identifica no mundo enteiro polo moito bo que ten, entre outras cousas, por ese traballar o Uribe que preside ese espazo da Algalia que cada día abre. Eu, que levo esta pulseira no meu pulso, que a levo canda min e que xa teño desde hai anos, sei moi ben do traballo que hai detrás de obras que son únicas, que están pensadas, deseñadas exclusivamente para a persoa que as vai levar. Como Concha Rozas, e como xa foi dito, Camilo Nogueira naceu naquel 1936 que nos fala de violencia e de represión. E con esa orixe tomou parte na nosa historia recente cunha traxectoria exemplar de compromiso, de traballo, de confianza no futuro, traballando por unha Galiza de seu. Converteuse nun dos grandes e indiscutíveis nomes da nosa historia, desa historia que el tamén se animou a desvelar, sabedor, como é, de que se nos estaba a ocultar o pasado. Xustamente falábamos de Ángel Casal, do seu papel no proceso de formalización do Estatuto, e eu, se me permiten, situaría a Camilo Nogueira como herdeiro, como participante que foi na comisión redactora do anteproxecto do Estatuto de Autonomía, aínda vixente, no que fixo todo o que estaba na súa man para dotar este país dunha ferramenta para avanzar no autogoberno, con capital en Santiago de Compostela. Son inmensos os proxectos e iniciativas en que Camilo Nogueira tomou parte. Sería imposible agora ser xusta cunha trayectoria honesta, comprometida e leal co país e coa idea dun futuro máis xusto e máis igualitario. Tamén sería injusto non facer referencia a que Camilo é unha persoa profundamente afectiva, moi amiga das persoas que ten á beira, esa persoa que eu creo que poderíamos definir con esa palabra que sempre nos di, non? De curriña, e con esa palabra está, en certa maneira, facendo un achegamento emocional, un achegamento de intensidade, e sempre intentando convencer, sempre intentando, con todo o tesón, con todo o razoamento, intentando chegar a tirar das nosas raíces aquilo que ao mellor non coñecemos, aquilo que ao mellor non sabemos, pero que estaba aí. Así que hai moito que agradecer, moito que recoñecer a Camilo Nogueira. Memoria viva dun camiño difícil, dun camiño que non foi fácil, que non estivo exento de problemas, pero un problema que nos trouxo até hoxe, que loitou para poñer fin á ditadura e para abrir novos vieiros do tempo que hoxe vivimos. Obrigadísima, Camilo, por todo o teu traballo, obrigadísima tamén por todo o teu afecto. Así que, xa para rematar, prezadas e prezados, Susi, Ricardo, Camilo e Concha, desde hoxe pasades a formar parte da Alba de Compostela, deste ronsel de estrelas que xa son constelación neste concello que se comprace de honrar a quen tanto merece. Levádelo recoñecemento nunha peza que obra de José Castro, de Noroeste Obradoiro, obrigada polo voso esforzo, pola vosa ilusión, polo voso labor e, sobre todo, polo voso amor a esta Compostela que nos une xa por sempre. E non quero rematar sen agradecer tamén fondamente o labor de David e de Alba, aquí justamente na lingua de signos, e tamén de Oli e de Cris, tamén na música. E, sobre todo, por agradecer que esteamos aquí un 25 de xullo de 2026 para continuar honrando a veciñanza de Compostela, para continuar facendo unha ringleira que ten moitísimos máis nomes, unha ringleira que se vai seguir acrecentando, porque evidentemente a Alba de Compostela veu para ficar aquí. A Alba de Compostela é hoxe un recoñecemento oficial do Concello de Santiago de Compostela e significa esa festa desexada, esa festa ansiada no Día Grande de Santiago, no Día Grande do noso Concello. O fundamental é que xustamente moitas persoas que poden parecer anónimas, pero que ao final son persoas grandes, porque son persoas que levan traballando por nós toda unha vida. Obrigada.
Pois ata aquí a nosa Alba de Compostela. Que alegría e que orgullo que a estadea de lapas escintilantes que contribuíron e contribúen ao ben común siga medrando e alumeando o noso futuro. Velaia vai. Iniciaba esta santa compaña en Morredoira o Prisciliano, a cola os escultores Moure e Ferreiro, xunto cos arquiteitos Andrade e Casas e Novoa. Se miran ben, canda eles poderíamos descubrir a nosa Ouribeira, a Susi Gesto, fachendosa de lles amosar a grandiosidade da filigrana pequena, ese amor miúdo pola prata, o cobre máis o acibeche que tanto nos identifica e enorgullece como cidade. Ven detrás o mestre Mateo, santo dos croques, co apocalipse debaixo do brazo. O alquimista da pedra, que fixo sorrir o profeta Daniel no Pórtico da Gloria, agradece a Ricardo Gurriarán a súa teimosía no proceso de restitución patrimonial e reparación histórica que nos devolveu a cidadanía dúas pezas fundamentais do románico galego. Falamos, por suposto, da beleza severa de Abraham e da esbelteza circunspecta de Isaac, figuras pétreas creadas no seu taller a finais do século XII para flanquear a entrada sur do Pórtico da Gloria e que permanecían en mans privadas ata que foron recuperadas para a cidade por colectivos e investigadores que turraron en facer xustiza histórica. Mais adiante distinguimos os tres arcebispos Fonseca, a pai, fillo e neto, seguidos por unha mula cangada coas obras de Erasmo. E alá vai Ricardo Gurriarán, collerlle o paso a Alonso III, en cuxo testamento marcou as liñas xerais da fundación dun colegio e universidade onde os moradores e naturales del Reino de Galicia pudiesen estudiar, aprender e ser enseñados en gramática e outras facultades. A él detallará con fachenda o devir histórico da Universidade de Santiago de Compostela, da que Fonseca foi o seu principal impulsor, e poderá dicirlle que hoxe podemos saudar a primeira rectora nos seus máis de 500 anos de historia, dona Rosa Crujeiras. E reparen máis atrás, alá vai Nicomedes Pastor Díaz coa súa lira de nácar, abrindo a renascencia literaria de Galiza e seguindo polos poetas Añón, Rosalía, Curros, Pondal, Ferreiro, Lamas, Amado Carballo, Manuel Antonio e tantos outros, todos con estrelas sobre das súas frentes. E alá vai a nosa Concha Rozas, bota un cantar con Rosalía e, como a ela, arremete contra as injustizas e reclama melloras na vida cotiá das persoas. A poeta que criticou os abusos sufridos polas emigrantes galegas, que denunciou as vexacións de mulleres e o maltrato histórico á nosa terra, aplaude a fouteza de Concha Rozas por dar voz á súa veciñanza, a nova e maila bella. Que todos vós, ilustros persoeiros que camiñades na alba de gloria, non sodes precisamente uns raparigos e alguén ten que mirar por quen xa levos anos andados, espetaríalles a fouta. Non nos queda ninguna dúbida. En ese mismo instante, Concha botaría a cabeza a un lado e a outro. Esta santa compaña resulta demasiado numerosa e advirte que tanta xente camiñando xunta non é boa cousa. Máximo cando levan o rostro tapado por puchas. Alguén debería ter conta da marcha e activar melloras na circulación viaria para evitar posibles sinistros cos transeúntes. Que por moita estadea que sexa e teñan máis xa natureza de defuntos que a de vivos, compre deixala pasar airosa para evitar que sexa atropelada polo vehículo sempre acelerado demais da desmemoria. Eulo Camilo Nogueira. Mirado de aí atrás en boa conversa que a beira a disputa, co gran Xelmírez, revestido de pontificial, co aurifulxente cortexo de mitrados e coengos. E dada a súa querenza polo medievo, polo reino de Galiza, parola tamén con Alfonso VII, co conde de Traba, con Inés e Xoana de Castro, e cos moitos varóns altaneiros de Galiza, os señores feudais, que non souperon vivir en paz nin consigo mesmos, todos eles montados en bestas negras dende Andrade, o Bo, ata o valente Pedro Madruga. E lamento Camilo, con Pardo de Cela, a perda da súa cabeza en injusta decapitación, e aplaude o paso da impoñente tropa dos irmandiños, que arrastran cadeas con bisarmas e fauces mangadas en paus, levando para bandeirado a Rui Xordo, que sostén en outro un facho de palla acesa e fumegante. Velai o lume herdado da loita que non cesa. E como Camilo Nogueira é bo sabedor do que vale a palabra, aínda bota un conto con Castelao, o creador desta alba de gloria. O Rianxeiro fálalle da arela da xeración nós de converter Galicia en célula de universalidade. E Camilo asevera co eco da súa voz resoando aínda dende a palestra do Parlamento Galego e do Parlamento Europeo cun ollo sempre posto no Brasil. E contaralle Camilo que onte mesmo, 24 de xullo, foi onomástica de Santa Cristina, patroa do antigo Concello de Lavadores, a súa Rusia chiquita,
onde o noso homenaxeado naceu e o seu pai, Camilo Noguera Martínez, tiña o seu obradoiro escultórico no corazón do barrio do Calvario. Ali o artista creou a talla de Santa Cristina, a santiña que contoume unha vez Camilo ía dormir co San Xoán do Monte o día 23 de xuño, rodeada de flores, froitos e pendóns de maínzo. E Castelao sorriralle a picardía con ternura, porque el sempre foi un grande amante da arte e da beleza. Aí as están as nosas 4 ilustres recoñecidas coa alba de Compostela deste serán, a sumar faíscas de luz neste lugar onde chegamos guiados por un camiño de estrelas, neste nubeiro de luz e cus onde todas e cada unha de vostedes escintilan representando o que somos, o que fomos e o que seremos sempre. Antes de escoitar e cantarnos o himno que pechará este acto coa gaita de Oli Xiráldez e a percusión de Cristina Cotilla, invocamos de novo as palabras de Castelao naquel fermoso discurso que nos convoca. Que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. Moitas grazas e feliz serán.
Moitas grazas a todas e a todos pola vosa presenza. Pregamos aos membros da Corporación Municipal que suban todos para sacar unha foto de familia coas persoas homenaxeadas. Empezamos cunha fotografía coa corporación e logo continuamos co resto das autoridades, así que non marchen, por favor.